Na literatura universal sempre houve mostras de personaxes con grandes poderes. Todos eles son atractivos e imitados por todos, sobre todo en idades máis temperadas. O meu heroe é Octavio. A miña heroína é a miña bisavoa. A miña heroína é a miña profesora de lingua. O meu heroe é o meu pai. Pero nós tamén temos heroes para todos os gustos e moitos deles anónimos. Os seus poderes son para namorar, non si? Tan grande é o poder dos nosos galegos e galegas que outros que non o son queren formar parte da nosa cultura. E a voce que o fan ben.